local. Televisión de Cerceda. Qué tal, saludos, muy boas tardes. Vimos que a información nesta xornada de Benres día 2 do mes de xullo no que volvemos a falar de cero casos positivos en Cerceda, no noso Concello. Falaremos de que foi suspendida por segundo ano consecutivo a cesta do Cochiño. Lembramos algunhas ofertas de emprego que se poden ver a través da web Emprego e Emprendemento de Cerceda tamén da campaña da fracción orgánica que organiza o Departamento de Medio Ambiente do Concello, así como tamén de compostaxe doméstico. O AMPA do Colexo Cruce publicou un resumo dos actos feitos por e organizados e axudas conseguidos por eles durante este ano, e tamén falaremos de cine que proxecta o Concello de Cerceda para este mes e para o que ven, de unhas xornadas formativas sobre o castiñeiro e tamén, falando de árbores, as novas plantacións de eucalipto quedan dende hoxe proibidas temporalmente en Galicia. Remataremos cos deportes donde eh, falaremos de atletismo, de resultados da última fin de semana de novo exitoso, exitosos para Atlética Silva e tamén do novo do cambio de equipo do xogador de baloncesto de Cerceda Eh, Jonathan Barreiro, que en este caso fichou para Unicaja de eh, Málaga. De eso falaremos como tamén do tempo. Para mañán seguimos con tempo, pois eh, unha fronte que está afectando claramente a todo o litoral atlántico e nos afecta nos con nubes e incluso posibles precipitacións. pois pues en Cerceda non temos ningún caso de de COVID aquí activo, a día de hoxe xa levamos bastantes días, pois pues, máis de 14 sin ningún caso positivo en Cerceda e máis de 6 con eh, todo todos en este caso recuperados, é decir, sin ningún caso activo. A día de hoxe no noso concello que no que non hai que baixar a garda porque están repuntando os contagios En Galicia, eh nos concellos do noso arredor tamén non son excepcións e, eh, por exemplo, decirles que a nivel Galicia, a nivel de toda Galicia, volvemos a, su a superar os 200 contagios nun día. En concreto, nas últimas 24 horas se detectaron en Galicia 268 novos contagios. O sea, estamos duplicando o que tiñamos, o casi triplicando o que tiñamos na principios da semana. Eh, nas últimas 24 horas, por fortuna, seguimos sin, sin falecidos, cero falecidos, e na nosa área sanitaria hai 23 hospitalizados e 3 na UCI. Os concellos do arredor, pois pues Carral sigue cos cinco casos activos a día de hoxe, Ordes ten un menos que onte, 11 casos activos hai en Ordes, na Laracha hai dez un máis que onte, en Carballo manténse nos 15, en Culleredo subiron en 5 casos, hai 46 e a cidade da Coruña subiu en máis de 40 casos, 253 ten na actualidade. A Consellería de Sanidade vai activar a partir do vindeiro Luns, día 5, o anunciado sistema de autocita para vacinarse, que estará disponible para os menores de 30 anos. Ademais, se poderán acoller a esta modalidade as xeracións de máis de 39 anos que por calquera motivo non poderon ser inmunizados, ben por un problema para asistir á cita ou porque non foran ou non foron localizados no seu momento. Queda, por tanto, fora deste sistema da franxa entre 30 e 39 anos que se van a vacinar por orden de chamada. Pero o que si vai a facer a partir do LUNS a Xunta de Galicia é que todo aquel que queira vacinarse que este nesa franxa de edad menor de 30 anos poderase acoller a modalidade de, a, de, do sistema de autocita chamar para que lle den cita e así vacinarse. Lembren tamén que se fóra nos exteriores non é obligatoria xa usa o uso da mascarilla, inda que a maioría da xente aínda a mantén e eh, hai unha reapertura de ocio nocturno dende a xornada de onte e en canto a hostelería tamén teñen novedades en canto a foro dende esta semana no interior de bares, cafeterías e restaurantes sigue sendo 50% pero nas terrazas lembren que xa é o 100%. Lembrando que tamén a partir desta de noite algúns concellos de Galicia van a entrar xa en nivel alto, medio alto, con restriccións entre eles pretos de nos, por exemplo, o Concello de Cambre que volve a superar a incidencia do nivel medio alto. Cambiamos de tema, este verán de novo non haberá festa do cochiño por segundo ano consecutivo debido ao Covid. O Concello de Cerceda, tomou esta medida por a imposibilidade de garantir as medidas sanitarias vixentes, especialmente a distancia de seguridade. O coxiño se solía celebrar na última semana de xullo e congregaba a máis de 15.000 persoas ao longo de toda a xornada que remataba, ademais, con unha gran verbena, con moitísima afluencia de xente. Evidentemente, Por lógica, é imposible manter a distancia de seguridade entre tanta xente e, ademais, o Concello tampouco dispón dos medios suficientes como para poder facelo, por lo que optou polo que optou de novo a suspender a festa do Cochiño desexando que o ano que ven, no 2022, xa se faga con normalidade. Falamos agora de ofertas de emprego publicadas por Emprego e Emprendemento de Cerceda a través das redes sociais. Esta página, este blog que depende do Concello de Cerceda, pública, de cando en vez eh, ofertas de emprego que poden interesar Os veciños de Cerceda pola súa proximidade, principalmente porque son ofertas ou en Cerceda ou nos seus arredores. En concreto, eh, pois que hai unha oferta de psico, en este caso de fisioterapeuta, hai unha oferta de fisioterapeuta para Cerceda. Se alguén quere, pois, traballar de fisioterapeuta en Cerceda, Pode chamar o teléfono 600 de 74 48 23. Tamén hai unha oferta de emprego do Servicio Público de Emprego para guía de turismo en Tordolla. E a través de Infojobs tamén hai unha oferta de emprego en Cerceda para barnizadores e carpinteiros para Comercial Malasa e de carpinteiros para Mamut de Sin. Tamén hai outra oferta de emprego a través de Infojobs para un repartidor con carnet C eh para unha quenda de noite para a empresa Elis Cerceda. Eso tamén a través de Infojob e a outras a través de emprego.xunta.gal. Dende o Departamento de Medio Ambiente, o Concello de Cerceda, en colaboración con Sogama, vai a repartir de novo unha remesa de composteiros domésticos. Todos aqueles veciños que quedaron sin el cando se solicitou ou cando se repartiron O ano pasado todos aqueles que quedaron sin composteiro na anterior convocatoria poden solicitalo de novo a través do teléfono 881-8641-22 ou polo correo electrónico en medio.natural.cerceda.com. As unidades son limitadas e se entregarán por estrita orden de solicitude até que rematen as existencias. Unha vez feita a reserva no teléfono indicado poderán pasar a recollelo no campo da feira de Cerceda o día 17, día 17 deste mes a partir das 11 da mañan. E tamén o departamento de medio ambiente pois está levando a cabo unha campaña de recollida da fracción orgánica a través dun colector de cor marrón colector de color marrón que xa se colocou en Cerceda para recollida selectiva da fracción orgánica. Nos núcleos urbanos de Cerceda e da Silva se distribuíron 80 colectores marróns que se abren só coa chave que reciben e gardan nos fogares os participantes nesta campaña. Nestes colectores poden botar os restos de comida que van xerando na casa e que despois se envía a planta de compostaxe industrial de Sogama, onde se transformarán en compost, un abono apto para a agricultura e a xardinería. Nesta campaña tamén poden participar grandes productores como panaderías, supermercados, bares, calquera establecemento que desperdicie materia orgánica. Hai que anotarse tamén no teléfono 881-8641-22 ou por correo electrónico en medio.natural arroba cerceda.es eh, Si queren participar tamén nesta campaña, lembren que teñen que chamar a ese teléfono. Falamos agora xa unha vez rematado o curso do AMPA do Colexo Cruce de Cerceda que publicou unha nota na que indicaban as actividades e o desenrolado a través do AMPA ao longo de todo este difícil curso escolar. Unha etapa eh, que foi difícil e preocupante para a, xornada, para a comunidade educativa, pero que, por fortuna, xaiu ben. Dende a Directiva do AMPA informan a todos os pais dos pasos e traballos desenvoltos durante este curso 2020-2021, no que a pesar da non, prensa, da non presenciabilidade imposta nas reunións e na imposibilidade de organizar moitas das actividades, organizaron actividades dirixidas a todo o alumnado de centro relacionadas coas artes plásticas, a robótica ou o cuidado do medio ambiente. Asimismo participaron en obradoiros sobre igualdade, prevención de violencia de xénero e mellora das habilidades sociais. Todo elo a través de cultura da Diputación da Coruña. Tamén mercaron material deportivo para o centro educativo, como canastas que xa están colocadas no patio de atrás, balón, raquetas de badminton, artigos de psicomotricidade para o alumnado de infantil, etc. Todo este material foi solicitado en coordinación co equipo directivo do Cruce e adquirido a través dunha subvención dada polo concello de Cerceda. Tamén se mercaron e se entregaron mascariñas no mes de decembro a familias sociais que as solicitaron. Participaron no concurso de bolas de Nadal organizado pola Asociación de Comerciantes da Comarca de Ordes e informaron as familias sobre a aplicación de descontos no Centro Rostro, Logopedia e Pedagogía e Psicología co que contan no Concello, que contamos no Concello de Cerceda. Tamén se uniron a campañas para visibilizar a falta de matronas e pediatras nos centros médicos e participaron de xeito activo nos diferentes actividades lanzadas dende de a Federación de Ampas reclamando melloras na calidade do ensino público ao longo de todo o curso. Falamoslles agora de cine. O Concello de Cerceda programou varias proxeccións de cine o aire libre durante os meses de xullo e agosto. A máis inmediata vai a ser xa o sábado día 10 de xullo. O sábado 10 de xullo, no campo da feira de Cerceda, se vai a proxectar a película, a última edición da película, El rei león de Walt Disney. Será, como decimos, as 10 e media da noite no campo da feira de Cerceda para todos os públicos o sábado día 10 de xuxo. Logo, máis adiante, xa no mes de agosto, o 7 de agosto, tamén sábado, haberá autocine infantil coa película Volando Xuntos. Será na pista de aeromodelismo de rodís ás dez e media da noite, como decimos, na modalidade de autocine dentro dos coches. E o día 28 de agosto é tamén na modalidade de autocine, e xa para maiores, tamén na pista de aeromodelismo de rodís, se proxectará a película OMS, será ás 10 e media da noite. Eh, Organízase en setembro, por se si alguén quere xa ir programando, anotándose unhas xornadas formativas sobre o Castiñeiro e as súas doenzas. Será aquí en Cerceda, a través do Departamento de Medio Ambiente. Xornadas sobre a, o Castiñeiro e as súas doenzas. Esta xornada estará impartida polo Centro de Desenvolvemento Agroforestal de Ríos, en Ourense. Terá lugar no Auditorio do Viveiro de Empresas de Cerceda e será o xoves día 2 de setembro, en horario de mañán de 10 a 2. As inscripcións poden realizarse a través do área de medio ambiente e servicios do Concello de Cerceda, eh, informando ou chamando o teléfono 881 86 41 22 ou a través do correo electrónico medio.com www.natural.cerceda.es Estas xornadas formativas van dirixidas a productores en activo, persoas que pretendan iniciar unha actividade agraria ou desempregados na búsqueda da incorporación no mercado laboral por contallea en empresas do sector primario. Estas xornadas teñen que ter como mínimo 15 alumnos e serán xornadas teórico-prácticas de xeito gratuito. E non abandonamos o mundo, do, en este caso, do medio natural, especialmente agora falamos das especies arbóreas, porque as novas plantacións de eucalipto quedan dende hoxe proibidas temporalmente en Galicia. Este veto recollido nunha disposición transitoria da Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia estará vixente ata o 31 de decembro de 2025. A data podería variar en función dos datos que vayan arroxando o inventario forestal continuo que agora está en proceso de elaboración e que determinará exactamente que superficie do Monte Galego está coberta por masas de eucalipto agora a falta de datos fiables, a superficie ocupada en Galicia de eucalipto é de 422.000 hectáreas. Eh, decirlle que unha cantidade que nesa revisión do plan forestal pretende reducir a unhas 20.000 en uns 20 anos. O reequilibrio de especies supón un aval de cara a certificación dos diferentes produtos e servicios que proveen os ecosistemas forestais porque contan con un selo de aval da boa xestión desas produccións que será exixencia que, como repetiu máis de unha vez dende a Asociación Forestal de Galicia, será unha asistencia fundamental para poder comercializar calquera materia prima orixinada nos bosques de Europa. Ademais, o precio medio que se faga por tonelada certificada é entre 3 e 5 euros maior que o dos árbores que non conten con esa certificación. A moratoria non impide continuar plantando esta especie en aquelas fincas donde xa hai plantacións legais desta de especie de eucaliptos e eh, tamén unha aquelas parcelas catastrais nas que o eucalipto é dominante, é dicir, nos terreos no que os árbores de variedades como nitens ou glóbulos con un diámetro igual ou superior aos 7 centímetros e medio ocupa máis do 50% da masa forestal. É por elo que as asociacións de propietarios das grandes áreas produtoras non miran a súa entrada en vigor con malos ollos Dín que ven que haxa un plan que limite as plantacións para que non haxa monocultivo. Isto explica Manuel Galdo, presidente da Asociación de Productores de Madeira de Viveiro. Aqueles propietarios que teñan autorizadas plantacións de eucalipto antes da entrada en vigor de esta lei de recuperación da terra agraria te, tiveron xa un plazo de 30 días para executálas tra la entrada durante, esta entrada durante o plazo que termina xusto o día de hoxe. Un total de 14 expedientes abertos concluíron a súa plantación efectiva no campo. A superficie total ocupada foi de 176 hectáreas repartidas en toda a comunidade, según dos datos que manexa medio rural. A moratoria que entra en vigor en Galicia, ou igual que a que entrou en vigor en Portugal no 2017, recolle unha excepción, solo cando o propietario repoble con frondosas caducifolias ou coníferas unha parcela da súa propiedade do mismo tamaño que a finca na que agora quere poñer eucalipto poderá tocar a porta das administracións para que elles autoricen o cultivo. Noticias deportivas. O alero e xogador de baloncesto cercedense Jonathan Barreiro xogará no Unicaja de Málaga as tres próximas temporadas. Lembren, estaba, militaba no Casa de Mont Zaragoza na Liga ACB, donde estivo cinco anos. Anunciou este pasado martes o fichaxe polo clube malagueño. Barreiro, Jonathan Barreiro, veciño de Cerceda, de 24 anos, se formou nas categorías inferiores do Real Madrid, onde chegou a debutar co primeiro equipo, e incluso debutar tamén na Europa League, con tan só 17 anos. Posteriormente xugou no Ourense na Liga LEB Ouro e despois no Casa Demón Zaragoza, e tamén o xogador galego eh que é a primeira incorporación deste ano do Unicaja de Málaga foi convocado varias veces pola selección española absoluta lembren, importante os logros acadados xa por Jonathan Barreiro, que, como decimos, eh, participou xa coa selección absoluta de España en varias ventanas de clasificación para o Mundial 2019, incluso tamén para as Olimpiadas. A la boa de novo a Jonathan Barreiro porque na súa carreira deportiva sigue medrando. En canto a Lética Silva, tamén nos informan dos resultados desta de fin de semana pasada que foron excelentes nas últimas competicións que tivo lugar esta fin de semana pasada tamén neste mes de xuño. Os atletas máster do clube se desplazaron a Málaga para competir no Campeonato de España fai dúas fins de semana en donde Basi Bernardes se fixo con unha medalla de ouro nonxitude e outra en triple salto. Ana María Buín subiuse o máis alto do podium tas tres ocasións para proclamarse campeona de España en peso, en martelo e tamén en martelo pesado. Alberto Vázquez proclamouse su campeón de España en triple e María Ángeles Rodríguez se truxo tres bronces nas disciplinas de peso, martelo e martelo pesado. No campeonato galego sub-20 celebrado en Pontevedra, Paula Mosquera del Río proclamouse campeona galega en lanzamento de disco. E en Vigo, os atléticos na categoría sub-14 conseguiron dúas medallas de ouro e unha a cargo de María Estevez en mil metros obstáculos e a outra foi para Lara Liste en longitude. Unha medalla de plata para Paula Fernández en 80 metros risos e catro bronces conseguidos por Antón Raña en Pértiga, Antía Calviño en altura e Icía Ares en Xabalina, así como Carla Santos en 200 metros metros marcha. Tamén en Noia, no campeonato galego sub-12, Almabello se fixo co ouro en 60 metros lisos e en longitude. E Sara Vázquez foi medalla de plata en lanzamento con pelota. Por tanto, en hora boa tamén ao equipo de Alética Silva Ordes. E tamén decir que outra competición que se está disputando é a Liga de Padel, donde, por exemplo, o equipo masculino se xoga no playoff de descenso este fin de semana, mañán sábado, na Coruña, ás 2 da tarde. Desexamoslle tamén sorte. Rematamos co tempo en Galicia. Para mañán sábado quedaremos nun réximen de ventos do suroeste que traerá aire úmido. Así, os teus mañán van a estar parcialmente cubertos con máis nubes, nubes canto máis na franxa costeira, onde se poderán registrar algunha precipitación de xeito ocasional e de xeito tamén de orballos. Haberá no interior máis claros eh, decir que as temperaturas mínimas van a ascender lixeiramente, mentras que as máximas sufrirán un lixeiro descenso. Os ventos van a soplar frouxos do suroeste. Co tempo rematamos o informativo nesta xornada de Benres. Mañán sábado voltamos, reciban os saúdos na radio donde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos. Na realización e na edición, na montaxe, na televisión, está Manuel Iris na redacción, e que nes falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.